Maduro, seguro, ningún paso atrás. Maduro, seguro, ningún paso atrás. Esta nova tentativa de quebrar pola forza o proceso bolivariano en curso non é unha sorpresa. A Venezuela leva meses padecendo sabotaxes eléctricos, acaparamento de bens de consumo e alimentos, desfornecimento e inflación inducida, manipulación mediática, con objetivo de tombar o lexítimo goberno de Nicolás Maduro, democráticamente eleito en abril de 2013. Desde logo, estar moi agradecido a todo o soberanismo especialmente, que sempre entendeu moi ben a emancipación venezolana, a emancipación bolivariana, que para nós é tan importante. Os acontecimentos na Venezuela neste momento son sumamente graves, pero o golpe de Estado está aí, non poden baixar a guarda, porque, digamos, en cualquier momento, sobre todo Estados Unidos, dunha maneira manifesta, está dicindo que queren intervir, non o están dicindo así exactamente, mas está claro que queren intervir. Hai moitas declaracións incluso do propio presidente. O pobo venezolano está armado e non é como no 2002, que neste momento o pobo pode respostar perfectamente a un golpe, como noutro momento, no 2002, respondeu con o seu propio corpo, pero neste momento poden responder con armas. Hoxe foi un acto realmente solidario, non fomos moitas persoas, pero sí moi significativas, porque está toda a esquerda soberanista representada neste acto. Acabamos de pasar dentro do consulado a presentar, digamos, os nosos cumprimentos e a presentar a nosa solidariedade, e a propia cónsul o que nos pediu foi que fósemos correia de transmisión da mensaxe do presidente da República Bolivariana de Venezuela, ¿no? Agar e todas as forzas aquí representadas temos unha importancia moito maior do que pensamos, e é dando a mensaxe pois a todo aquel que podamos a través das nosas organizacións da esquerda soberanista. O próximo, o vindouro día 15 deste mes entrante, temos no Teatro García Barbón, temos a homenaxe ao presidente comandante Chávez, e todas as forzas que están hoxe aquí, como dicía, nos están apoiando nese acto. Só Agar sería insuficiente. Toda a esquerda soberanista está apoiando o acto, e eu creo que vai ser unha demostración de forza e realmente unha demostración de que Chávez vive, o que pensamos, Chávez continúa vivindo na memoria deste pobo irmão, e o día 15 o vamos ver, que ha sido importante. Galiza, Venezuela, solidaridade!